Na vida gustame moito as pequenas cousas, por exemplo, son enamorado das miniaturas, non? Pero tamén me gustan non só as miniaturas físicamente falando, sino que todo o que ten algo de miniatura na vida, é dicir, eu que sei, pequenos detalles, ver que sei, unha persona fixarme na callo que fai a xente. Bueno, ainda que oficialmente son Carlos Casares, eu chamome José Carlos Casares Mouriño. Son director xeneral de editorial, non che poderia dicir desde cando, porque xa hai bastantes anos, non? O meu avó sempre lle oín contar do mesmo xeito. O relato, prolixo de datas e narrativo cun ritmo lento, case parsimonioso, no que resultaba evidente o prazer que lle producía o propio acto de narrar feitos. Dispoñía dunha percepción case nula para todo canto tivese algún tipo de relación co misterio. Cando contaba algo, tiña sempre que ver con feitos presenciados ou vividos por el. Tal vez foi a ingenuidade a que me levou a narrar os meus primeiros contos da mesma forma que o meu avó me contaba os episodios máis destacados da súa longa vida, é dicir, mantendo a orde que seguiran no seu desenvolvemento real. Ramón Piñeiro marcoume intelectualmente, humanamente, e aprendín con el unha lección curiosa, é dicir, que por recto que sea un, por boa persoa que sexa, por honesto que sexa, non se libra da crítica dos demais. Estou convencido de que foron esas primeiras vivencias as que determinaron dun xeito absolutamente inconsciente a miña maneira de narrar o día que descubrín o prazer de observar o mundo e de contalo. Un dos traballos que había que facer era suministrar ese tipo de material, pois as obras de Castelao ou as obras de escritores anteriores á guerra, a través de editorial. Ese foi un primeiro obxectivo. Un segundo obxectivo foi poñer a disposición dos escritores galegos un instrumento editorial para que puderan publicar os seus libros, porque claro, se a xente escribía libros nas súas casas e resulta que logo non tiña un editorial, pois eso non serve para nada. E por último, abrir tamén un canle editorial para os rapaces novos que se foran incorporando á literatura galega. E así naceu a colección Illa Nova, pois onde empezou a publicar Ferrín, onde publiquei eu, onde publicaron todos os escritores novos, normalmente estudiantes universitarios daquela época, non? Era lógico que unha editorial que tiña esa intención, pois, ese obxectivo político e cultural, que quixera tamén ter unha revista, non? Debo agradecerlle ao meu avó que dende neno me ensinase cos contos como a vida non son máis ca detalles e co tempo simplemente non existe.